Eu sinto que estea decepcionado. O sinto moitísimo, pero máis decepcionados están os traballadores do Naval. Decepcionados con vostede e decepcionados co goberno da Xunta. Eso sí é decepción. Digo vostede que está decepcionado porque a proposición de lei que traemos hoxe é catastrófica, non está actualizada e fala do pasado. Pero que podía ter un ano máis, eh? O sector naval non cambiou. Non cambiou. Vostedes se dedican a prometer, prometer, vai vir, vai vir. Isto é o conto da leiteira. Vai vir, vai vir. E aquí non ven nada. Ferrol sigue parada. A miseria en Ferrol se estende por todas partes. Está empezando a convertirse nunha cidade fantasma, a xente marcha de Ferrol buscando pan noutros sitios. Do Estado e de fora do Estado. E vostede ven aquí a decir que está trasnochada a iniciativa. Igual, como o sector naval vai tan ben, gracias ás súas políticas, por eso os traballadores salen a manifestarse constantemente pedindo a Xunta que actúe dunha vez. Que actúe en defensa dun sector estratégico para Galicia. Fala vostede de defensa dos postos de traballo. Eu é que ainda me falta a primeira vez que escoite por parte do goberno algún tipo de iniciativa que defenda os postos de traballo e os dereitos dos traballadores e das traballadoras galegos. A primeira vez me falta por escoitar. Solo se fala de empresas e beneficios empresariais. Nunca, e o dixen antes, se falou por parte do goberno da obrigación das empresas de que eses beneficios repercutan na Galicia e repercutan nos traballadores e nas traballadoras galegos. Pero ademais, hai algo que non contestou. Por que se niega sistemáticamente a construción do dique flotante de Ferrol? Por que? En que situación está ese diálogo de Europa para que o momento quede sin o 2015 non se renove e quede sin efecto e se poda empezar a construción civil en Ferrol? Por que non aceptaron enmendas orzamentos onde AVE dedicaba unha cantidade para iniciar a construcción do dique flotante e que así no 2015 se pudera empezar a traballar? Non. O dique está sin construir. Vostedes se niegan a darlle futuro a Ferrol. Vostedes se aparan en Europa cando lles interesa. Vostedes simplemente se esconden dos problemas. Non actúan como goberno. O polo menos parece que teñen medo a actuar como goberno. Teñen medo a actuar como goberno galego ante o goberno de Madrid. Son vostedes vasalos do goberno de Madrid. Así abandonan o pobo galego a súa sorte. E así abandona o naval galego a súa sorte. Ese é o futuro que nos espera con vostedes. Diplomacia económica. A diplomacia económica non pode ser vender os nosos asteleiros, os mellores asteleiros, asteleiros con gran tecnoloxía, pero que ademais non son cousas que diga o propio Asime, di que a creación de emprego en Galiza do Naval vai a ser mínima, 2.000 personas en toda Galiza, 2.000 postos de traballo creados en toda Galiza, gracias a todas as xestións da Xunta, e que ainda están con por vir, e que dentro desos 2.000 postos de traballo, unha parte desos 2.000 veñen de contratos que están sin asinar. Son as contas da leiteira, non nos sigan vendendo publicidade e propaganda. Os traballadores non poden vivir das súas promesas, necesitan realidades, necesitan carga de traballo, necesitan salarios, e vostedes intentan enganarlos, os levan enganando xa casi 2 anos. Non sei tanto tempo máis pretenden, vou rematando, xa remato, pretenden enganarlos, pero xa está ben. Non se ría, xa está ben. A mí me gustaría mirar a vostede no desemprego, sin prestación, e con a súa familia a cargo. Miraríamos cando se reía. Igual se ría tanto como se ven os traballadores do Naval, ¿verdad? Máis sensibilidade, señor consellero, e máis actuación política para sacar a Galiza desta crisis. Nada máis.